escribín un texto que me parecía adecuado para a ocasión, para o lugar, e bueno, para tamén darlle voz ás trovadoras, os trovairís, os citanas, e bueno, pois pareceume adecuado, e logo, pois Xerais, pois me parece un... Os premios Xerais sempre acostumo vir, son unha escritora de Xerais e teño moita obra publicada nesta editorial, e bueno, sempre me sinto moi ben acollida. Eu aproveitei para reivindicar, non aproveitei, sino forma parte do discurso, de a través de estas mulleres que empezaron a escribir no século XII e ver a creación do amor en ese momento, que resultados tuvo, que tópicos había sobre as mulleres e sigue habendo, que silenciamento, como a muller sigue sendo considerada un útero, desde os tempos de Aristóteles ou San Agustín, até chegar a Feixóo e a Rouco Varela. Quero decir que, en ese sentido, a pesar de que creamos que as mulleres evolucionamos moito e tal, sigue algo importantísimo, que é o naturalismo. Eu dedico os meus ensaios, xa desde hai tempo, e un dos últimos que se titula Antinatura, a condenar esa condición da muller natural, porque parece que o home é artificial, é humano, é histórico, mentres que a muller sigue sendo natural, sobre todo polo feito de parir, ¿no? Entón hai unha condición, iso é moi importante, cambiar a natureza da muller. As mulleres teñen que facerse humanas e culturais, e non natura. Bueno, falei de algunhas destas cousas, pero a propósito das trovairís, que eran as grandes creadoras occitanas. Pago finca pen este inverno tan longo. Quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu.